O vindeiro venres é o día 1 de novembro, Día de Defuntos. Por elo, a venda de flores dispárase ao longo desta semana. Para facer fronte a esta demanda, o Concello de Vilagarcía instala, dende hai 8 anos, o seu propio Mercado das Flores. Este ano puxemos a carpa o domingo. O lunes veo o Ayuntamiento, instalounos a luz e todo eso, e nos empezamos a traer ontas cousas para hoxe estar aquí. Estamos desde agora hasta jueves o 31, e despois se nos queda algo, pero non é fijo. Se queda hai, se non queda non hai. As floreiras móstranse contentas por como comezou esta campaña. Teñen claro que o día forte será o 31. Ben, de momento ben. A xente está comprando mellor a flor variada se fai falta que a propia de Santos, está tirando máis a flor máis cara que a barata, que é raro, pero bueno, hoxe notase máis que estuveron tirando a cara, non a barata. Somos españoles, e como españoles sempre a última. Sempre a última. Eu penso que cando se vai a vender moito que vai a ser o 31. As vendas nesta época poden aumentar ata máis do 80%. Como a millor 8 ou 10 veces máis que unha semana normal. É un 80%. Sí, ou máis. Os prezos oscilan entre os 5 e os 30 euros. Os precios oscilan entre as orquídeas entre 25 e 30 euros, as grandes, as máis pequenas a 15, os dendrobios sobre 30 euros o paquete, os crisantelmos, a margarita crisantelmo 5 euros o paquetiño, os boris a 12 euros o paquete, máis ou menos como todos os anos, os precios son máis ou menos iguales. As preferencias tamén son moi variadas. Los crisantemos estos todos son lo que más se vende, sobre todo los colores amarillos y blancos. As máis vendidas entre elas as rosas, as orquídeas, os dendrobios, os crisantelmos, a margarita crisantelmo, esas quizás sean as máis vendidas, as que máis preferencia teñen. A previsión das floreiras é vendelo todo ou case todo. Aseguran que esta é unha das campañas de vendas máis importantes e que a seguinte non chegará ata a primavera.